A colaboración coa Rede Cultural da Deputación da Coruña e o afán do Concello da Pobra por dinamizar a oferta de lecer no municipio terán como resultado unha nova edición da Mostra de Teatro Afeccionado que se desenvolverá dende este domingo e ata o 5 de febreiro. Isto é en colaboración, como xa vimos facendo outros anos anteriores, coa Rede Cultural da Deputación da Coruña. E, bueno, pois é unha nova edición de ciclo de aficionado que nos vai a presentar 4 obras que van ser os domingos no Cine Elma, como sempre, ás 7 da tarde. E, bueno, e con isto queremos poñer un pouco en valor as persoas que, sin dedicarse profesionalmente ao teatro, pois traballan con ánimo de dinamizar a vida cultural dos nosos concellos, non? Entón, nos gusta pois tamén que poidan subirse a un escenario. A compañía encargada de levantar o pano este domingo será Mimarte, coa posta en escena do musical A Casa das Cancións. Tomará o relevo o grupo de teatro Airiños de Rianxo, que o día 22 representa República Sideral, mentres que o 29 serán os integrantes do Club de Maiores de Boqueixón, os encargados de poñer sobre as táboas un morto moi vivo. Temos a compañía de Rianxo, a Airiños, co seu último espectáculo, que é a República Sideral. Esta obra é da rianxeira Esther Carrodeguas, que foi gañadora da 14ª edición do Premio Barriga Verde de Teatro para texto para adultos, e nela destacou o humor do texto e a caracterización dos personaxes, pois trátase da clásica farsa de cachiporra, pero con monicreques humanos. Despois xa imos o terceiro domingo de xaneiro, que temos ao Club de Maiores de Boqueixón, con unha divertida comedia de enredo dirixida por Ramón Molina. Está interpretado por unha vintena de veciños e veciñas do municipio de Boqueixón con unha media de idade entre os 70 e os 75 anos. O grupo de teatro do IES de Brión pechará a mostra coa representación de O Banco o día 5 de febreiro.